Boa tarde a todos. Boa tarde, professor. Boa tarde, Luísa. Bem-vindos a este espaço dedicado a Helena Petrova Blavatsky e à doutrina secreta. Conforme anunciámos no último podcast, hoje vamos falar sobre os poderes criadores. E sobre este tema encontramos no segundo volume, o 12º capítulo, com o título A Teogonia dos Deuses Criadores. Helena Blavatsky, logo no início deste capítulo, afirma que só através do estudo e da análise comparada de todas as religiões da antiguidade podemos chegar à exata compreensão da ideia fundamental, base de todas as cosmogonias. Diz-nos ainda que, com o passar do tempo, a imaginação humana acabou por lançar um véu sobre a ideia fundamental. Professor, esta é uma ideia que Helena Blavatsky repete muitas vezes. Sim. Pode falar-nos um bocadinho sobre este princípio e de que forma sobre a degradação, de que forma é que isto foi acontecendo? Sim. Este volar. Ela, en varios momentos, na doutrina secreta, explica como a uma série de conhecimentos e ideas sumamente elevadas, abstractas, difíceis de captar para a inteligência humana, e que é necesario até facer un percurso que ela chama de discípulo dunha escola de misterios para chegar a estas ideas. Más que todas esas ideas foron veladas a través de alegoría, de símbolos, de historias, para que pudese chegar, en certo modo, a toda a gente. E agora, para que na nosa inteligencia, na nosa capacidade, podamos ter una vislumbre de esas ideas, que a única manera sería como superpor as diferentes, como si fuesen camadas transparentes, con imagens, superpor esas camadas transparentes até ir movendo e ir vindo a través das paralelos, das semellanzas, poder ver cual é a idea que está detrás. Porque é unha idea que é captada pela intuición. O sea, a formulación máis directa destas ideas ela explica que va a ser de forma geométrica, é unha sucesada de símbolos geométricos. Mas a maior parte da gente unha sucesada de símbolos geométricos tamén non diz nada, o que dice racional, mas non produce ninguna vivencia interna, non há ninguna emotividade, non há ninguna vinculación con a natureza tal e como nos a entendemos. Entón, pues, ela diz que a única forma é estudar comparadamente todos esos sistemas religiosos, filosóficos religiosos da antigüedade, e que ao facer as comparações a nosa intuición va a captar estas ideas, va a poder ter un vislumbre desas ideas. Ela, de todos modos, cando va a explicación geométrica, é a forma máis radical que ten de explicar as ideas das cosmogonías antigas. Esta tarde estaba a reflectir precisamente en 2 parágrafos onde ela fala da cosmogonía chinesa e de Confucio e de que, na realidad, unha serie... E ela diz que nos textos do Xian moitas das sublimes verdades son simplemente explicadas por circunferencias, anéis concéntricos, diámetros, liñas, curvas... Só que, claro, eso non diz nada. E é curioso porque estaba a pensar como na Galicia encontramos petroglifos a un monte que a todo un vale rodeado de montaña que se chamase Campo Lameiro, é a cidade principal, e está toda chea de petroglifos de esa manera. Son círculos concéntricos, son liñas, son como serpentes que entran nesas liñas, son cruces de círculos. Y quizás a explicación, digo por aventurar imaginativamente, quizás son fragmentos de un ensinamento desconocido. O sea, quizás son as máis sublimes ideas das cosmogonías antigas que tiñan acceso aos discípulos de escolas de misterios, están na pedra. Só que, claro, eso tamén non nos diz nada. Non nos diz nada, mas nos pode sugerir, ainda que non nos diga nada, podemos ficar espantados diante de esas pedras que estamos a falar de máis de 200 imagens. Todas elas, quizás por aventurar con a imaginación, quizás había mestres o sabios que se levaban a sus discípulos, facían toda una serie de experiencias o de probasoes, y si superaban las probasoes y facían esas experiencias, llevaban a esas pedras y comenzaban a dar explicaciones sublimes sobre o que é o universo, o que é o ser humano, como ha evolucionado, todo usando esas figuras geométricas que sin las explicaciones no nos sirve para nada. Entonces, de cierto modo, estas explicaciones serían las que aparecen, explicación no, es esta forma de velar con alegorías, con historias,
sería una forma de poder emotivamente acceder a ese, más que acceder, tener un vislumbre. Eso que, claro, ela dice que eso se fue afastando hasta ese momento que a gente acredita na historieta como tal, na alegoría ao pé da letra, e desa detero valor de una porta alegórica para entender ideas más profundas. E cada povo incorpora a súa psicología, se afasta dos outros, mas a semellanza das religións, que há unha semellanza e de elementos básicos cosmogónicos sobre a origen da humanidade, etc., que vemos presente nos diferentes textos religiosos, nos fala claramente dunha unidade doctrina. Eso ela va unha vez e outra vez sobre iso. Lá está, no fundo, nós acabamos por perder essa unidade porque cada começou a interpretar à sua maneira. Claro. Interpreta, faz discursos, mas sin ter já o poder dos misterios detrás. O peor, se interpreta a pé da letra. O sea, que sea ya o peor do peor. O sea, esto sucedió exactamente tal y como está o pé da letra, e ven unha cantidad de aberrações que na historia está cheia do sangue derramado por esas aberrações. A determinada altura, Helena Blavatsky afirma que o princípio primeiro, ou princípio único, era chamado o círculo do céu e era simbolizado por um hierograma de um ponto dentro de um círculo. Pode-nos falar um bocadinho sobre o significado? Nas estancias de Xian, no comentario que ela começa a facer en Cosmogénesis, diz que a primeira figura que expresa o proceso de gestação de todo o que existe na natureza, de forma ideográfica, simbólica, no de forma visual, desde fora, o sea, desde dentro e non desde fora, é a imagen dun círculo con o punto central. E aí está todo. O sea, un círculo sin o punto central. Depois, eso a infinitud, o simbolismo do absoluto, da única forma que temos nós de percibir o misterio do absoluto, na infinitud da circunferencia, e depois aparece o punto que está, mas é invisible, se manifesta e se torna visible. Entón, esa imagen, e depois a apareixado un diámetro horizontal, una vibração do punto que gera un diámetro horizontal e una vibração do punto que gera un diámetro vertical, ese proceso, e que finalmente se converte nunha cruz dentro do círculo, aí está o proceso gestativo da infinitud, do logos, da dúada e de o poder, a cruz creadora con os 7 poderes ou as 7 jerarquías de Deus creadores. Entretanto, ela diz ainda que em relação a este princípio único, diz-se que é nada e tudo ao mesmo tempo. E nós só o conseguimos conceber através do seu universo manifestado. Voy a ver dónde está, porque hay muchas ideas que no gustaría perder. Sí, que nada y todo. 2, 3. Ao mesmo tempo. É no 137, sim. Está aqui, mas esse bueno, ela comienza por explicar que si nos imaginásemos a nós como un centro, porque nos temos a propia palabra eu, quasi leva directamente a pensar nun centro. O sea, nos queramos ou non, nos sentimos o centro do mundo. Depois sabemos, a medida que maduramos, que non somos o centro do mundo, porque no momento que todo o mundo se considera centro do mundo, aí debe haber cualquier problema. Há moitos centros do mundo. Mas nós temos anosado que no mundo interior, no subjetivo, nós somos un centro de percepção. Então, se nós imaginamos que desde ese centro de percepção irradiamos líneas de percepção para captar todo o que nos rodea, o misterio, que podríamos chamar o todo, o sea, o todo oculto é o misterio, ese todo é revelado até a infinitud onde chegan os rayos da nosa mente. É unha idea que ela usa moito. A suma de todos eses rayos da nosa mente en todas as direccións crea unha especie como de esfera, ou, se queremos mellor, unha abóboda. O sea, a abóboda sería o símbolo do que podemos percibir do misterio de Deus, se queremos falar de Deus como todo absoluto, como todo causa ou todo principio. O sea, esa captação a través desa abóboda, dese céu, e o mellor símbolo para eso natural é o céu, porque detrás do céu azul está o infinito, mas non captamos o infinito. E até, ainda que teñamos telescopios ou cualquier outro método para poder ver as estrelas ou que está detrás, ou as galaxias, etc., sempre nos vamos a cruzar con a infinitud. O sea, que até onde chega a nosa percepção, detrás está a infinitud, o misterio. Entonces, sempre eso forma unha especie como de esfera, que esa esfera foi, pelo tanto, símbolo
da primeira expresa do misterio, porque o primeiro que pode facer o ser humano captando o misterio é esa circunferencia da súa percepción interior. Entón, aí está o punto que cada un, a circunferencia que é o misterio que entra na percepción, que pode entrar na consciencia. Só que ese misterio que pode entrar na consciencia ela chama o logos. Certo. Mas o avisar que nós temos do logos non é a esfera do logos, é un átomo da esfera do logos. O sea, na realidad, eso sería até onde o logos pode... Porque o logos é cualquier ser manifestado. Cualquier ser manifestado é un logos. Un logos é aquel que traduz o mundo ideal ao mundo visível. Professor, mas nós quando estamos a falar no ponto dentro do círculo já estamos a falar no manifestado. O punto dentro do círculo é a primeira manifestación do misterio. Claro. Aí surge unha dualidade entre a infinitud do círculo, que sería unha especie como de materia primordial, como la prakriti, e o punto central, que sería, digamos, a cristalización ou a presenza do misterio, para Brahman, dísela, o misterio se proyecta como un punto. E o punto procura coñecerse a súa verdadeira natureza, só pode facer expandéndose na circunferencia, ou movéndose na circunferencia. É unha idea moi interesante. O sea, nós como podemos coñecer o noso pai, se o noso pai fose oculto? A través dos nosos irmãos. Sí. O sea, a través de como podemos coñecer o misterio? A través do que o misterio revela. O sea, a única maneira. E no interior, mas no interior no totalmente. Necesitamos ao mesmo tempo lanzarnos para dentro e para fora. O sea, só lanzándose para dentro e para fora podemos obter coñecimento. Como dice Voz do Silencio, dice, a única forma de coñecer profundamente o que é a alma humana é lanzarte enderezado ás almas de todo o que te rodea. O sea, tentar coñecer o misterio da alma de todo o que te rodea, vas a coñecer o misterio da tua propia alma. E ao contrario, ao mesmo tempo. Tem muito a ver com o Plotino. Sí, é Plotino, desde logo. Ela refere ainda que é por meio da luz, que é a expressão do nosso mundo manifestado, do Mula Prakriti, o Aditi dos Vedas, que foram criadas todas as coisas. E que em seu terceiro aspecto ela vem a ser Vak, a filha e mãe do Logos, o Logos feminino. O que é que eu queria que o professor nos... É esta característica feminina sempre da geração da criação. Ela vai fazer primeiro uma explicação sobre o que o Bach é uma espécie como de Logos feminino nos Vedas, que se converte na linguagem, é o son que se converte na linguagem e fala das 4 formas de Bach. E... Porque claro, a linguagem é unir as coisas para dar un sentido. Que faz a linguagem? A linguagem une as letras para provocar conjuntos de letras que facen referencia a imagens mentais. Eso é o primeiro, que chamamos semántica, ¿no? Sí. A semántica é a procura dos significados pues, en relación con as palabras, a sucesado de sons, ou a sucesado de letras, si queremos. Mas a linguagem tamén faz unha arquitectura de unas palabras con las otras, de modo que cada una de las tiene una función y una arquitectura invisible o intangible, más que permite percibir los sentidos de las cosas. O sea, las cosas tienen sentido cuando están dentro de esa arquitectura, que es lo que llamamos a sintaxis del lenguaje. Sí. Entonces, si esa idea la llevamos a algo abstracto, nos encontramos que hay un poder, que es lo que él ha llamado eterno femenino, que es aquello que une las cosas. Aquello que permite que las cosas entren no sentido. O sea, tengan su verdadero valor. Y sin esa cohesión, sin ese vínculo de, podemos llamar amor, sabiduría, si queremos, o segundo logos, o logos femenino, sin esa cohesión adecuada, o sea, armónica, nada tiene sentido. En ningún dos planos de conciencia. Entonces, una forma muy bela de expresar o que é o misterio do logos femenino. Ese logos femenino aparece como Mae do Deus, porque o propio logos adquiere sentido. Logos é todo ser que traduce o abstracto en elementos que entran dentro do reino de causas e efectos. Eso é un logos. Logos é aquel que traduce o invisible en visible, que é o mismo que faz a palabra. A palabra traduce un pensamento que é invisible en algo que ten forma e vibración. Sí. Entón, logos é todo ser que evolúe. Todo ser que evolúe un logos. Entonces, sería o logos do universo, o logos do sistema solar, o logos da Terra, o logos de cada ser humano, o logos da humanidade. O sea, todo ser que está a evoluir é un logos.
esos logos se conectan entre eles como un árbore de eu universal, como si existiese un eu universal que se abre en infinidad de ramos, subramos, etcétera, etcétera, y cada subramo é un eu que é logos ao mesmo tempo, e é fillo do logos. Então, a idea dela é muito expresiva, muito bela, porque ela diz: o logos, o sol é un logos, o sol con a súa alma, quer dizer, non só o logos sería o sol como corpo de un espírito que está a evoluir, que é o que sería o logos solar, precisamente. Ese logos solar é fillo do espazo, é fillo da mae espazo, é fillo do eterno femenino, é fillo desa materia primordial, onde se proyecta o misterio de esa unidad. Entón, mas ao mesmo tempo, ese logos femenino é a esposa, porque ele mesmo é unha cristalización a efectos evolutivos de esa sustancia, luz, en cierto modo. Y al mismo tiempo es irradiador, o sea, y al mismo tiempo filla. O sea, ese eterno femenino es Mae, o sea, a deusa, Mae, esa deusa é deusa Mae, deusa esposa y deusa filla, que como aparece muchas veces nas religións até no cristianismo. Sí, entonces, una idea curiosa para poder ver esto de forma fácil, quizás, sería imaginar un camino. O sea, nosotros somos un camino, no somos nos. O sea, hay un misterio en nos infinito que está por resolver y quizás conseguiremos resolver alguna vez. Eso es lo que cada uno dice eu. Ese eu es un misterio. Mas ese misterio se va rodeando, se va forjando, se va desvelando na medida que facemos un camiño, ¿no es cierto? Sí. Podemos chamar camiño evolutivo, mas imagina unha persoa que faz un camiño normal. Entón, a persoa é filla do camiño realizado, porque máis alén do misterio íntimo, cada un de nós é fillo de todo o que vivemos, o sea, de todo o camiño que fixemos. Cada un de nós está casado con o camiño, porque aquilo que nos rodea, a circunstancia que nos rodea, como esa sustancia, esa circunstancia que nos rodea, en cierto modo é a nosa esposa, é aquilo que debemos desvendar para continuar o camiño, o sea, o que temos que solventar para continuar o camiño. Entón, sería o camiño presente, sería a esposa, o eterno femenino agora, o eterno femenino Mae, todo aquilo que nos forjou, que nos fez, somos fillos de iso. E o noso fillo, a nosa filla, o eterno femenino como a nosa filla, será toda a luz o todo o percurso que fasamos no futuro, que está a nosa espera. Mas está, porque o camiño ya está. O sea que o camiño, en cierto modo, non somos o camiñante, que é unha especie como de logo masculino, entre aspas, o sea, de forma simbólica, e o logo femenino é o camiño, mas non existe camiño sin camiñante. Os dois, en certo modo, van recreándose. O camiño existe porque existe o camiñante, e o camiñante existe porque percorre un camiño. Mas aí se ve o logos dual. Sí, mas só existe camiño, só ve camiñante. Efectivamente, mas aí se ve moito ben como ese eterno femenino, ou esa deusa Mae, que é a vida, con mayúscula, é a vida que te forjou, a vida que vivas, a vida que vas a irradiar. Mae, esposa e filla. E ele perguntar a seguir sobre as 3 espécies de luz da cabala. Esa é un pouco a mesma idea, porque perto un bocadinho. Sí, ela aquí o texto, ela fala primeiro de toda a linguaxe en luz linguaxe, que Bach, que faz un discurso sublime sobre a deusa Bach védica, e depois establece unha especie como de correlação, porque ela fala de 4 tipos, que os textos védicos falaban de 4 tipos de Bach. Bach era, non voy a entrar agora en eso, porque non é o sentido máis, podríamos un día falar só sobre iso. E ela agora pasa a cábala, porque ela salta dun sistema a outro. Entón, e fala outra vez de 4 tipos, que no fondo esos 4 tipos de luz é o equivalente a 4 tipos de Bach que se producen antes, ten exactamente o mismo significado. E aquí, mas tal e como, non sei, eu percibo esta idea, ou este texto, na realidad, os 4 tipos de luz representan o que na tradición teosófica é Atma, Buddhi e Manas, e o misterio que está máis alén. O sea, non máis sabe... Ela aquí está a referir 3. Sí, mas a un que está detrás. Há 3 especies de luz e máis aquela que interpenetra as outras. Entón, en certo modo, estaría
Primero sería a luz abstracta. A luz abstracta parece antes el lugar, mas é a primeira, se é un veo, se está mudado intencionadamente. O primeiro sempre é o abstracto. Sí. O primeiro é a matriz infinita, intangible, ilimitada, donde todo surge. Sí. Entonces, a luz abstracta sería aquella que interpenetra todo lo que existe. Esa interpenetra. Ese sería o equivalente, sí, porque la proveses este misterio de tres que he irradiado, que sostén una unidad oculta, es representado por una especie como de tetraedro, ¿no? Sí. Entonces ese punto oculto o apex oculto sería realmente a luz abstracta. Es como a linguaje na sua abstracción. O sea, el linguaje na sua suma abstracción. Ahora, a luz clara y penetrante. Esa sería... no fondo sería a segunda. ¿No es? Que era o contrário. No, esa sería luz clara y penetrante, sería... a ver... É a segunda, faríamos ao contrário. Primeiro a luz abstrata. Ah, está a que penetra, sí. A luz abstracta, a luz clara y penetrante. No, entonces... No, a luz reflexa. No, entonces tienes razón. A luz abstracta es atma. A luz abstracta sería a primeira, sería atma. Sí. Sería aquilo que está no seu propio mundo, o sea, a vontade que está no seu propio mundo, que é como unha especie como de fonte infinita de forza en cada un, que é a propia expresado do máis íntimo de cada un, tal como se explica Atma nas tradicións teosóficas. E agora, cando eso entra na manifestación ou entra no reino de causas e efectos, entra como un rayo. Ese rayo, o sabiduría, na cual entra é a luz clara e penetrante. É Budi. Pronto. É Budi. Está ben. E depois temos... Que é luz objetiva no sentido de que nos dá a medida do real. O sea, va a dar, porque outro está máis alén. O é real, mas no sentido que non podemos percibir. É o rayo que nos va a dizer que son as coisas. E agora a luz reflectida sería a mente. A mente pues sería o espello onde se reflecte a luz. O sea, a luz reflectada. É unha forma de dizer Atma, Budi, Manas. O sea, a tríade que goberna a realidade. É unha forma de ver. De ver. Sí. Ele afirma que para Pitágoras a divindade, o Logos, era o centro da unidade e a fonte da harmonia. Que página estás? 140, 141. 140. Começa na 140. Sí. 140. E? 140, 141. E é 6. Sí, que a divindade, o Logos, é para Pitágoras centro da unidade e fonte da harmonia. É. Era... Prontos, para nos explicar um bocadinho... Que é o que quere dizer iso, non? O que é que isso quer dizer? Bon, pero que estive a ler e un pouco reflectir o que aprendemos cá na Nova Acrópole, nas nosas aulas, a mónade é a unidade. O sea, mónade, a palabra mónade en grego significa unidade. Igual que dúade é a dualidade, o dois, tríade o tres, tétrade o cuatro, etc. Entón, se fala moitas veces que, ou pelo menos nos textos pitagóricos, comentado depois por autores romanos, por exemplo, se fala moitas veces que a mónade deixa unha pegada con a cual se gesta todo o que existe, mas depois se retira a súa oscuridade e silencio. Eso se fala moitas veces nos textos pitagóricos. A mónade reina na oscuridade e no silencio. O sea, no manifestado. No manifestado. Entón, cando esa mónade se expresa, porque se diferencia a mónade a mónada o uno manifestado, pero eso de Blavatsky, despois é o texto de Diógenes Laercio, mas sobre eso puso ela o uno manifestado. O sea, que existe unha mónada manifestada ou uno manifestado e unha mónada, digamos, o un sin dois, o que estaba detrás de todas as cousas, que é a unidade absoluta, en certo modo. A unidade absoluta é e se expresa despois na unidade de cada ser, o sea, como en Plotino, ¿no? Sí. Todo se desenvolve no na unidade, mas no momento que aparece un centro de esa unidade é a mónada que se expresou. O sea, ese misterio, esa infinitud, eso absoluto é como una marca, algo que va a aparecer, va a expresar, digamos, ese misterio. Entón, esa mónade está asociada ao número 1. Mas o número 1 para os pitagóricos non é ni par ni impar. Nós sempre dicemos o número 1 é impar. Non, na filosofía pitagórica o primer impar é o 3. O sea, o primer número con atributos é a dualidade. Que a mae, a materia, tamén é asociado, sí, a materia, a divisao,
y por lo tanto era un número como de malagoiro para os pitagóricos porque expresa a materia, expresa a divisão, expresa o facto de que as coisas se dividem. Ela aqui diz mesmo, Pitágoras ensinava que a unidade, sendo indivisível, não é um número. É isso, efectivamente. Es que no es un número y no un número ímpar, porque un número expresa, un número é a cristalización de unha idea. Sí, podemos falar de idea unidade, sin dúvida. Mas retira a unidade a algo máis íntimo a ti. O sea, en cierto modo, o primer número activo, vamos a llamar de esta manera, sería o 3. O sea, o 2 sería a materia sobre o cual o logos, que o 3, o sea, o 3 sería o impacto da unidade na materia. 1, que o misterio, unidade. 2, que a materia, era o primeiro 3. Creo que Giordano Bruno dicía que o punto central era na realidad, non me lembro que filósofo vi outro día nunha aula saiu este tema, que en realidad era un triángulo infinitamente pequeno. Era un punto, mas era un triángulo, ainda que era un punto, era un triángulo infinitamente pequeno. Era un 3. Porque o primeiro, o logos sería ya triángulo. Já tem 3? Ya ten 3. Entón aí, claro, se fala de mónada, a ver se teño cá... aquí está. A mónada, depois temos a dúada, que é o caos, é a materia primordial, é a divisao, ¿no? O facto de que a luz uma ou a unidade se divida, como se fose unha serie de espellos. Os números, a primeira mónada, que non considera número, segundo Diógenes Laercio, falando da vida de Pitágoras. A mónada é un, depois a dúada, que é o 2, a dualidade, que é o caos, depois os números, y ahí sería a parte, digamos, inteligible. Ahora, los números surgen unos puntos, es una especie de constitución sextenaria, hago un artículo en la revista NOSA, de Nova Acrópole de Matemática para Filósofos, que se llama Constitución Sextenaria de los Números. Está tirado de este parágrafo, o sea, de cómo a mónada gera a dúada gera os números é o logos é todos os números, o sea, asociados números como tal, que se van a expresar después en todo o que existe. Se van a expresar a través dos puntos, que sería o cuarto, das liñas, o quinto, das superficies, o 6, e depois das figuras, os sólidos amaqué, serían as figuras, con volumen, sería o 6, e finalmente os corpos sólidos, que son os que forman os 4 elementos. O sea, a terra, a agua, o ar e o fogo. Esa é un pouco como foi construído o mundo. Esa forma de como estes números en realidad expresan os poderes construidores. Os poderes construidores ou as jerarquías construidoras ou poden ser como arquitecto, ou poden ser como as forzas que usa o arquitecto, e tamén como as forzas que plasman a obra do arquitecto. O sea, é unha especie como de... Eso va a expresar después nun texto que está por aquí moi interesante. O arquitecto, e diz, ninguén pensa que o arquitecto é o constructor, o sea, que o mismo que idea a obra é quien a faz. Eso na filosofía clásica ela diz que iso era impensable. Claro. O sea, na filosofía clásica estaba aquel que captaba unha idea, unha grande verdad, que o logos. O logos capta esa grande verdad, esa idea, e é o momento desa idea, e como é o momento, pues faz un plano. Nese plano está incluído todo o desenvolvimento futuro. Como diz Krishnamurti, ¿no? Deus ten un plano e ese plano é a Golusá. O sea, a Golusá é o plano de Deus. Entonces era o plano. Mas agora chegan os poderes construidores, que son todos aqueles que van a facer operativo o plano, que é a suma de entidades espirituais que existen en todos os reinos da natureza e que construyen a natureza. Porque, como dicíamos antes, a natureza é a sao destes poderes criadores. Sí. O sea, todo o que existe porque há forzas a agir, há poderes a agir. Só que para nosas ciencias as forzas non son inteligentes ni conscientes. Para a filosofía esotérica ten certo grau de consciencia e certo grau de inteligencia e certo grau de liberdade, certo grau. Não sei se é ela que faz a comparação com o arquiteto mesmo. O arquiteto, que estaría o arquiteto planta, que deseña, o engenheiro, que é quien va a dizer que va a ser o chefe de todos os... O engenheiro sería o chefe de todas as forzas construidoras, mas já é outro. Já é outro. E depois está a suma de todas as forzas construidoras. Claro. É unha prima de primeiro logo, segundo e terceiro. O primeiro arquitecto, que ve a idea. O segundo, que va a expresar como esa idea va a entrar na materia e de que maneira.
E o terceiro é a suma de todos os poderes que son representados como rodas. O sea, o símbolo destes poderes é a roda, que está asociado ao número 7 ou ao número 12. Poden ser das dúas maneiras, jerarquías creadoras 12 ou muitas veces jerarquía de forzas 7. O número 7 e o número 12 que sempre 4 e o 3. O sea, 4 más 3, 7. 4 veces 3, 12. Entonces ahí ya comienzan las rodas a girar y representan todas esas entidades que permiten que exista a natureza tal y como nos conhecemos. Vamos avançar mais um bocadinho. Professor, há aqui esta frase que eu quero que nos explique. A Grande Mãe tem no seu seio, é na página 143. É a pergunta assim. Ah, e nos saltamos, no, 142 teño. Bueno, non importa, cá, venga. É un texto do libro do Xian. Está diferente. Tem razão, é 142, eu estava a olhar para a folha lá. A Grande Mãe tem no seu seio o triângulo, a linha, o quadrado, a vertical, a segunda vertical e a estrela de 5 pontas. E está prestes a dar luz à luz os valentes filhos de quadrado, triângulo, 2 linhas. 2 linhas. Ou 4.320.000, o ciclo, cujos 2 antecessores são o círculo e o ponto. Sí, eso é pura cosmogonía. Un pouco de eso estudamos nos na Nova Agrópole no segundo ano de estudos. Y mucho, sin entrar en detalles, ese texto de Xian, o comentario, o que dice precisamente o secreto o a esencia dos poderes creadores. O sea, poderes creadores na antigüedad, y no só no Tibet, sino prácticamente en todos os lugares, foi representado pelos decimais de pi, pelo número pi. O sea, o número pi, que non tiña ese nome moderno, a relación que existe entre a circunferencia e o diámetro. O que é 3.14159254 e siga to infinito. Porque esa, en certo modo, o número pi o que expresaba é o poder creador, é o símbolo do logos creador. Entón, sendo esa relación entre a circunferencia, infinitud, materia, e o diámetro, que o primeiro diámetro representa o espírito como tal, asado do espírito, ou en todo caso a relación espírito-materia facendo os 2 diámetros con a circunferencia, que é a infinitud, expresada, gera unha tensao. Esa tensao unida a tensao da diferencia que existe entre os 2 diámetros, o vertical, que representa o espírito, o horizontal, que representa a materia, e a propia tensao da relación que non a cuadratura do círculo, además está demostrado matemáticamente que non a cuadratura do círculo, o sea, o círculo e o diámetro sempre están en unha tensao que non pode ser estabilizada, entre aspas a palabra. Todo eso faz que a cruz comece a girar, que se converta esos 2 diámetros na circunferencia se convertan nunha cruz que gira dentro do círculo. Entón, ese era o símbolo dos poderes creadores. Por eso, os números asociados ao pi, que é o que está expresado acá, diz a Grande Mãe ten no seu seio o triángulo, o 3, o primer diámetro, o 1, o cuadrado, e o 4, o segundo diámetro, o 1, e o estrela de 5 puntas. Entonces, 3, 14, 15. Sí. O sea, o pi é o 3, 14, 15. Ese 3, 1, 4, 1, 5 expresan os poderes creadores. Eso está no su sello, e eso dá nacimiento, está prestes a darlos a luz aos valentes fillos. Claro, cuando esos poderes creadores que están no sello da Grande Mãe entran en asao, entran na realización dos ciclos no tempo, na causa, no efecto, no espacio. O sea, é o poder dos ciclos. O sea, se pasa de ese estado, digamos, inteligible, se convierte en un estado activo, un poder activo. Ese poder activo es como si fuese una rueda que gira. Esa rueda que gira, igual que una rueda que gira, son ciclos, va girando ciclos, o sea, va avanzando, va girando ciclos. Entonces, lo que se decía, o símbolo de ese ciclo es o 432. Porque el primer ciclo importante de na cronología brahmánica ten que ver con o 432. 432.000 anos é o número que indica o Kali Yuga, por exemplo. E os siguientes ciclos son ese mismo multiplicado por 2, por 3, por 4, por 10. O sea, a base 432 é a base do tempo. Base do tempo-espaço. É como dizer, se pasa do estado luminoso ou do estado
potencial, onde está a circunferencia con o duplo diámetro, a unha roda que se move. Esa roda que se move comeza a gerar ciclos. O sea, o logos para a tradición teosófica estaba simbolizada, o primeiro logos está simbolizado por un punto no círculo. O segundo logos, que a grande maeva, a sabiduría, a propia materia, a luz, estaba simbolizada pelo diámetro horizontal. E o terceiro pelos 2 diámetros dentro do círculo, o sea, pela cruz dentro do círculo. Aí estaría o triple logos. Cando eso comeza a agir, pues é asao, digamos, do logos no tempo-espazo, na materia, o sea, é a realización da súa obra, é o cumprimento do plan divino propio dese logos. Si ese logos é unha flor, pues a realización desa flor. Si é un sistema solar, a vida do sistema solar. Si é un ser humano, a todo o proceso de realización do ser humano, etc, etc, etc. Vamos continuar. Os deuses pré-cósmicos divinos, ou os 7 construtores, surgem em todas as cosmogonias. Vou passar para a 8. Vou passar para a 145. Deixamos miles de ideas. Há muitas, só que senão não cada parágrafo é uma fonte de ideia, um manancial de ideias. Esta aqui é. Em todas as religiões encontramos a divindade oculta, formando a base fundamental. O raio que dela é emanado cai na matéria cósmica primordial, a primeira manifestação. Em seguida, o produto andrógeno, a força dual abstrato, macho e fêmea, personificada. A segunda fase. Finalmente, esta força dual se separa na terceira fase em 7 forças, denominadas os poderes criadores, em todas as antigas religiões e as virtudes de Deus, no cristianismo. Sim, esta... Qual é o significado? 145, não? Isto deve estar aqui para cima, em todas. Em todas aqui. Está bem, está bem. É essa frase. Então, eu leio e comento. Em todas as religiões encontramos a divindade oculta, formando a base fundamental. O sea, a base de todo o que existe é o principio causa una, é a unidade, é a realidade total. Sobre eso todo se construye y todo se desfase, todo se fase y todo se desfase. ¿Sí? A realidade oculta. Já estamos no divindade oculta. Não podemos considerar um zero como o vazio, onde zero. Tudo é o zero, como número, como não número. É o que por vezes se fala como o un sin dois, é o ECA, que é un ad vaita, sin dois, que é como uma forma de dizer na filosofia indiana o princípio absoluto do qual não há possível especulação. Não se pode falar dele, é inefável, ni dizer nada, não tem sentido. Então mas é a base de todo. Igual que todos os polígonos se construyen dentro do círculo, ou igual que todos os números surgen da unidade, mas esa unidade já seria unidade expresada. Esa unidade expresada ten relación con os números, en certo modo os gesta, en cuanto do 1 sai o 2, o 3, etc. Mas en cuanto que do 0 non sai nada, mas nada se fase sin ele. O sea, esa é un pouco a ideia. É como o símbolo do 0 é como espaço, o espaço como mental, no? Espaço físico. O sea, todo o que existe no espaço. E o espaço interpenetra todo o que existe. E non há nada que non esteja ni dentro ni fora o espaço. Mas o espaço, dentro da concesión imaginada, pelo menos mental, non é afectado por aquilo que se desenvolve nele. O sea, o espaço puro e absoluto é o mesmo antes, durante e depois. Então, aquilo que é o mesmo antes, durante e depois, eternamente, eso que é chamado deidade oculta. O divinidade oculta. Y no se puede establecer relacionado con, como no sea, todo que se dice tiene que ser atributos negativos. No se puede establecer relacionado con ni siquiera a raíz do poder, a raíz da bondade, a raíz do poder da bondade, ya é o logos, ya é a manifestación de eso. Entonces eso forma a base, sobre la cual todo surge y a la cual todo retorna. También todo surge y todo retorna a esa base. É o que na India se chama o pralaya, ¿no? Depois da actividade durante unha infinidade de tempo, o propio Brahma, que é o universo, morre, se desfase e retorna de novo a ese espaço puro primordial do cual surgirá outro universo, unha especie como eles dicen de guirlandas de universos, que son como as contas de collar ou unha guirlanda. Entón, depois, sobre esa base ven
ya sería o primeiro logos, que o rayo del emanado, que se corresponde a un diámetro vertical. No más sabe, pero menos. Sí. Ese rayo emanado fue simbolizado como una serpente de fogo, como a presencia de Deus nas aguas primordiais, que aparecen no Génesis da Biblia, o como, non sei, como o como un rayo, ¿no? que cae na noite, o sea, o rayo na noite. Esa é a idea do primeiro logos. Depois, que se produce unha primeira manifestación. O sea, cuando o rayo cae na materia cósmica primordial, como un rayo nas aguas. Depois, o produto andrógino, o sea, o facto de que existe unha dualidade en todo. Depois do un ven o dois, o segundo logos. Que desde certa perspectiva é a polaridade ou a dualidade que existe en todo. Todo que existe ten un aspecto macho, un aspecto fémea. Todo que surge por esa relación entre o masculino e o femenino, entre o metal no metal, entre o ciclón e o anticiclón, entre o alto e o baixo. A agua corre porque existe nas alturas e entre o que é máis salino menos salino, aí se surgen as correntes marinas. O sea, a mí todo o que surge porque existe esa dualidade. O sea, aí se opera esa dualidade. En certo modo, o propio karma é expresado esa dualidade. Igual que o Dharma é expresado do camiño da unidade. O sea, o karma é a propia lei que está a agir para retornar ao deber ser, ao Dharma. O sea, é expresado desa forza dual, como dixía o profesor Libraga, é o que chamamos karma. O karma é expresado da dualidade na natureza. E da dualidade entre o camiño e o camiñante. O sea, o camiñante, según como faz o camiño, pues gera ou non gera karma. Si o fase mal, o fase de forma inarmónica, si non segue o camiño, o propio camiño, o va a retornar de novo, non permite que se perca. Sí. O sea, o karma é a forza que impide que o camiñante se perca no camiño porque retorna de novo ao camiño, claro, moitas veces de forma dolorosa. E depois, eso é unha segunda fase. E depois, cuando a forza dual se separa na terceira fase, con terceiro logos, é un núcleo de 7 forzas. O sea, a luz branca, o sea, o primeiro sería a no luz, depois sería a luz, o mellor, a luz primordial, os rayos primordiais. Depois sería o espello, que é o 2, ¿no? Donde se gera a dualidade. E depois os rayos manifestados. E aí temos os 7 rayos, os 7 forzas, os 7 poderes criadores que aparecen en todas as religións. Os amesas pentas no Avesta bueno, aparecen representados de mil maneiras. O Deus do misterio, os 7 deuses, ¿no? Que serían a base de todo. E que o propio cristianismo tamén chama virtudes de Deus, cando fala das 7 virtudes. Esas 7 forzas, que por eso aparecen con el número de 12 como poderes ya en Assao, son precisamente as forzas creadoras. E aí ya está o primeiro, segundo, terceiro logos. Agora ya cuando isto entra en Assao, começa a agir e quando ya começa a crear Assao. Pero son 7 poderes creadores. Ela mais à frente fala na cosmogonia chinesa. Pronto, porque geralmente diz-se que não existe cosmogonia chinesa, que eles não têm. Mas ela aqui defende um bocadinho que existe e defende que realmente os conceitos acabam por ser os mesmos, não é? Primeiro, na mitologia, existe na religião chamada mitologia chinesa que há elementos claramente cosmogónicos, de criação do cosmos, mas não é tão definido quizás como em outras religiões. Não, e estávamos agora mesmo a falar, eu estava a pensar no que o professor estava a dizer, estava-me a relembrar o Yin e o Yang. Claro, não é? Esa cosmogonia que menciona, e fala Confucio, que Confucio fala claramente de un grande extremo, ¿no? Samael, ¿en qué página estábamos? Confucio. Sí, cuando él fala de o grande extremo. O sea, él non fala de un Deus pessoal, fala de un grande extremo. Sí, é iso. Que é o principio de todas as transformações. E que dice aquí Blavatsky, transmigrações. O sea, o grande extremo pode ser numa chave humana, psicológica, a propia alma, que é sempre a mesma, mas que va atravesando todos os ciclos, todas as vidas, todos os tempos. E depois
y que después do grande extremo surgen as dúas figuras, que non sei se refere ao yin-yang, quizás, non estou seguro. É sim, porque lá está, pelo que ela diz aqui, eles não aceitavam que existia um criador, e então existe esse grande extremo, que no fundo tem o yin e o yang. É como o Tao, não é? É o Tao, não é? O Tao ainda é antes. O Tao é antes de tudo. Pois, Tao, o Tao que está, que não pode ser explicado. Já estávamos para a falar no... O Tao não pode ser taoado, não? Não, o Tao é muito antes disto tudo. Eu se calhar aqui referia-me como um Uji. É de onde depois nasce o yin e o yang. De hecho, nasce o yin-yang que están interrelacionados. Y de ahí surgen, segundo este texto, las cuatro imágenes que no sé más, que deben estar relacionadas pelo menos con las cuatro direcciones do espaço. É isso, tem a ver também com o yin e com o yang. E com, podemos juntá-los com as estações. Sim, há quatro estações, que diz que há quatro estações que a forma mais, a mudança mais clara da natureza são as quatro estações. Y después de ese 4 surge oito símbolos, que imagino que será o pacuayá, ¿no? Serán los 8 trigramas. Y con los 8 trigramas, pues ya se construyen los 8 sobre los 8, que llegan a los 64 hexagramas. Y prácticamente toda cosmovisión chinesa está en base a eso, y que era representado, pues ahora lo representamos con líneas longas o sellas o cortadas. Más que en la antigüedad parece que era de otra manera, no era así, era con puntos, era un sistema de puntos, que es semejante a las cosmogonías que aparecen en la estancia de Xi'an, quizás las que aparecen en Campo Lameiro, o sea, puntos, líneas, circunferencias. Eles na China têm uma lenda em que aparece o Etu nas costas da tartaruga do rio, e é por pontos. Claro. Tem o ponto 1, o 2, o 3, pues o 4, vai até o 9. Claro, que la tartaruga era sagrada, y que de facto se hacía además profecías, ¿no? Con los primeros ideogramas que conocemos chineses son oráculos feitos sobre las carapazas das tartarugas. Bem, para concluir, em jeito de conclusão, um comentário em relação ao facto de existir na interpretação de todos os símbolos em todas as religiões uma certa concordância entre eles. Claro, es que há uma sabiduría, há un legado. Segundo explicaba Blavatsky, las escuelas de misterios no cesaron a su asao desde que el ser humano es ser humano, solo que estuvieron muchas veces en oculto o agieron a través de sus discípulos o de sus adautos, más a base de todo, o sea, las escuelas de filosofía surgen por algún iniciado o algún discípulo de ellos, pues tentó adecuar estos ensinamentos a un nivel que fuese comprensible para las gentes. Y los sistemas religiosos son mismos. Los sistemas religiosos son inmensas colecciones, galerías de símbolos, de inmensas alegorías que van falando de una manera de otra, con un veo, con otro, de misterios, de ensinamentos que eran secretos y que no se podían expresar, y que ainda que se expresasen quizá no podían ser, no comprendíamos. O sea, si ahora llegase un gran iniciado a explicarnos o que o tempo, cómo se gesta o cosmos, o cuál es la naturaleza da evolución, o cuál es la relación que existe entre a materia y el espíritu, o cualquier grande misterio, y nos explicase, nos diría y no entenderíamos nada. Necesitamos elementos asociados a nuestra vida, o sea, imágenes que nos teníamos da naturaleza, ¿no? Y a través de eso, y claro, a lo mejor ahí surge alegoría. A imaginación, como decía a varios días un discurso belísimo que no dio Selma, en las Azores, decía, la única forma de entrar no misterio, de intentar penetrar el misterio, de intentar encontrar o ir en dirección al misterio a través de la imaginación. Entonces la imaginación trabaja con imágenes de la naturaleza. Pueden ser imágenes geométricas, mas imágenes geométricas no dejan de ser un abstrazado o elementos que existen en no para interpretar o para ver o para conocer las imágenes de la naturaleza. Que por eso ela dice un texto belísimo, que está no final, creo, que fala sobre a geometría. No, é uma nota de rodapé. Uma nota de rodapé, sí, que está... a ver, si encuentro por aquí, un segundinho. Porque me llamó la atención porque es un matemático. No es. Es un autor que es un matemático, igual que cuando fala de un artista que es un arquitecto que construyó la Catedral de San Paulo, Wren, aparece aquí. Aquí fala de una personaje muy interesante que usted va a investigar un poco,
que Stanley Jevons dice, os sabios, esta nota 19, que dice... está a falar de Bach a linguaxe. Dice, Bach é a linguaxe mística, por medio da cual o coñecimento oculto e a sabiduría son transmitidos ao homem. Dicéndose, por iso que Bach penetrou nos rishis, que son os sabios poetas, sabios profetas. Ela é gerada pelos deuses, esta deusa da linguaxe. E é a divina Bach, a raíña dos deuses, estando asociados Prajapati, que son os poderes creadores, na súa obra de creación, como na Cabala Séfira, que é a luz divina, ou está aos Sefirots. Diz, é ainda chamada a Mae dos Vedas, pois foi gracias a su poder, como linguaxe mística, que Brahma os revelou. E foi tamén pelo poder que Brahma criou o universo, isto é, por medio da linguaxe e das palabras sintetizadas pelo verbo e pelos números. Ben, aquí hai unha nota moi interesante, diz, esa síntesis que se fez dos misterios en formas, en geometría, dice, os sabios que como Stanley Jevons entre os modernos, da súa época, claro, inventaran un método para facer o incomprensible asumir forma tangível. Só puderan conseguir recurrendo ao número e a figuras geométricas. A única maneira de tornar comprensible o tangível aquilo que está fora do horizonte humano son os números e as figuras geométricas. Mas menciona este personaje é moi interesante. Este foi un filósofo matemático que foi o primeiro que creou unha teoría matemática da economía. O sea, en ese momento a economía non se estudaba a través da matemática. E foi quien creou, foi o pai da criptografía actual. Porque resulta que él da un exemplo, dice, teño este número, a ver, aquí digo un número, dice, ese número é o produto de 2, mas a ver quién é capaz de saber de que produto é. Bueno, ya cuando surgieron las computadoras, o antes, alguien que se anos enteros facer cálculos, quer dizer, con 2 números coñecidos se pode crear un número tan grande que é imposible saber cuáles son os factores, que a base da criptografía actual. O sea, o sistema de chave, de PGP, ¿no? Emite unha chave, outro ten a chave, e entón eu teño un número, outro ten o produto dese número, mas aquel que vea o produto total é imposible de deducir, de saber. E ele tamén creou un sistema de lógica, este de época de estamos falando do século XIX finais, creou sistemas de lógica para entender a ciencia. O sea, entender, él chega a dizer que a Indusao, na realidad, ten unha natureza probabilística, que eso estaba moito pouco estudado na súa época, ahora ya sí, gracias a él, e que en realidad a Indusao é o proceso inverso, geométrico da de Indusao, e escribió un tratado de lógica, que foi o tratado de lógica que estudaban os adolescentes prácticamente durante medio século, estudaron porque era o mellor libro de lógica. En fin, é unha personaxe moi interesante. Habría que estudar por que ele inventa o método para facer o incomprensible asumir forma tangível. Pois igual que lo fez con o seu intuizao, con o seu genio, o fixeron os grandes sabios na antigüedade como iniciados ya nas escolas de misterios. É moi interesante esta personaxe. Stanley Jevons. Vamos ficar por aquí, professor? Muito ben. Então, pois o desafío do próximo ainda está no misterio. Ainda non sabíamos. Aparecerá no seu momento e vamos a tentar traballar, ya falamos de esto, en vez de con capítulos enteros, que con parágrafos, pegar un parágrafo o 2 parágrafos y dialogar y reflectir y tirar todos os fis que se posan y dialogar só sobre 1 o 2 parágrafos tirados de... Vamos a seguir con el volumen segundo. Más dos o volumen segundo, pegamos un parágrafo o 2 y dialogamos sobre él. Más que é o que estamos a facer, porque en realidad tiramos 3 o 4 parágrafos. Aquí podíamos estar a falar de miles de cousas só neste capítulo. Por isso vai ser máis curtinho. No, va a ser igual de duração, va a ser máis profundo. Vamos a ter máis tempo para entrar nas profundezas do que diz. Porque o que dice verdadeiramente é un abismo de significado. No, aquí tentamos... No va a ser extenso, más no tempo va a durar. Sí, la idea é que dure tamén máis ou menos 45 minutos, 50 minutos. Então, pronto. Resta-me agradecer. Obrigado, professor, pela partilha. Pela oportunidade. Muito obrigada a todos. Até à próxima. Fiquem bem. Até à próxima. Obrigada. Pronto. Já está? Já está, professor. Ai.
Interesante, este tema é muito giro. É muito interessante, fío que diz. Mas é muito complicado este tema. Pues todas las secretas son ideas muy profundas. Hay que tentar trazer, ¿no? Hay que tentar trazer. Este a mim custa-me bocadinho. Pois. De todos, acho que foi o que me custou mais, não? Sim. Pois, é muito abstrato, é muito abstrato. Eu do que gostei mais foi do crocodilo. Adorei o do crocodilo. Sim, porque esse é mais tangível, são imagens muito concretas, sim, é verdade. Pronto. Muito bem, muito obrigado, então. Obrigado, professor.